Que ti que eso, bueno, que xa chegaches a donde chegaches, quen vai a descubrir E a ahora raíña da canción galega foi ela, a grande Ana Quiro. Claro, pero nós ainda temos máis, Ana, estamos comenzando este lugar, e ti que nos dirías? Ti non necesitas consellos, porque sabes moi ben como contactar ca xente. A proba tela esta noite aquí, cos aplausos que che deron desde un principio ata este momento. O que eu si che auguro é que vas a ter moito éxito se ti dedicas o programa, como está esta noite, a canción galega, as cousas da nosa terra, e lle empezas a dar unha importancia que coido que temos a xente e as cancións de Galicia. Nesa idea, A partir de aí, éxito asegurado. Se algunha vez quixeras atoparme cando volvas outra vez aquí, suavemente co desexo saberei e ilusionado guardarei por ti. faremos revivir todas as cousas que fixeron nacer este amor. E cando volva a verte será tonto repetirche que te quero. Nos teus ollos adiviño que non queres apartarte nunca máis de mí, pero a realidade é que o destino decidiu que isto xa fora así. E para min, poñemos o corazón e poñemos moitas máis cousas, porque, por exemplo, ti puxeche nesta letra, nesta canción, a letra en galego, que era en inglés, como todos sabemos, cantada por Frank Sinatra e pola súa filla Nancy. Entón, Galloso fixo a traducción ao galego e así puidémola cantar os dous. Pa, pa, para, pam. Papi, poro, pam. New York, New York, New York. Aquí estamos, Manhattan, está ao fondo, a ponte de Brooklyn, sobre o río Hudson, e aí está Brooklyn. Que A complicidade entre Ana e Galloso foi tanta que a deixou a fronte da nave. Para todos aqueles que aínda non saiban que fai Ana Quiro aquí no lugar, teñolles que explicar que Xosé Ramón Galloso está en Nova York porque Luar foi premiado por todos os galegos que residen naquelas terras. Así que pediume que viñera eu a facer o seu Luar desta noite. Pero un momento, un momento. Un momento. Non fai parexa, verdad? Non fai parexa. Experiencia tiña abonda, pois no primeiro luar xa estivo ela. Eu coido que José Ramón fai moito mellor parexa comigo porque son máis pequerrechiña, non? ¿Cierto? Pero, no, mira, yo no entiendo muy bien el gallego, pero yo sé lo que ha dicho. Que pega más con ella porque es más chiquitita. Eso, ¿no? eso. Fíjate tú cómo entiendo yo el gallego. Eso se entiende muy bien, ¿no? Pero es que a nosotros nos gustan también los pequeñitos, así resultones. Pero Dios mío, ¿qué ibais a hacer dos mujerazas como vosotros con José Ramón? Pero contra él. La esencia para nosotras, la esencia viene en frasquitos pequeños. Sí, pero a mí me dijeron una vez esto lo mejor del mundo. que el veneno también venía en frascos pequeños. Estivo moitas veces no programa onde nos deixou interpretacións inesquecibles como esta. Se eu digo que aquele blanco tipo da contra disme que negro, se eu digo que teño frío, ti vas dicindo que calor teño, pero aínda a pesar de todo sempre hai momentos de afinidade, porque cando eu quero darche aos meus biquiños ti vas mos dare, porque cando eu quero darche aos meus biquiños ti vas mos dare. Pídeche o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí que